Dende o Partido Popular de Galicia, sumámonos o pronunciamento que no día de onte realizaba o Consello de Goberno da Xunta de Galicia, porque creemos que a irresponsabilidade, a deslealdade institucional, o cálculo persoal partidista non poden poñer en perigo ese marco de convivencia democrática, un marco de convivencia polo que loitaron os nosos maiores, un marco de convivencia que nos permite vivir en liberdade, que nos permite ser cidadáns libres, con dereitos, cidadáns libres e iguais, e que, dende logo, é un marco de convivencia democrática que temos a obriga de legar os nosos fillos. Polo tanto, nos defendemos esta declaración institucional que no día de onte aprobaba o Consello da Xunta de Galicia, e o que hoxe queremos anunciar dende o Partido Popular de Galicia é que esta mesma declaración imos levala a todos os concellos de Galicia, ás 4 deputacións provinciais, para que sexa aprobado en forma de moción. Nos cremos que ben vale a pena defender este marco de convivencia, este estado das autonomías que nos ten permitido acadar niveis de prosperidade para todo o país e para todas as comunidades que conforman España. Polo tanto, aprobada por a nosa xunta directiva, tamén aseguraba que non vai a cumprir a reforma local impulsada polo Partido Popular. Asuntos aos que queríamos referirnos no día de hoxe é a presencia no día de hoxe. Dende o Partido Popular de Galicia queremos poñer... Celebrar un pleno extraordinario martes para explicar todo... ...que nos calificábamos como a moción da vergoña. Ese acordo tan só durou unha semana. Permitiuse unha nova besteirada na Deputación de Lugo.